Bos días, xentiña. Bueno, boas tardes, que eu xa comín. Aquí andamos na Leituga. Vai che as caixinhas pronto, que aquí fai moito calor. Vaille dando, Flavia, vaille dando. Hola. Hola, hola. Aquí te atopamos traballando na sauna esta, Pero sauna gratuita. Agroinfluencer, podemos dicir, ou ese non che gusta? Bueno, nin me gusta nin non me gusta. Eu ao final gravo o meu día a día traballando. Empecé por facer publicidade, a xente encantoulle, eu encantada tamén, e ahora se non fago botos de menos. Eles a ti, seguramente. Espero que sí. Por que imos agora? Agora imos por coliflor e brécol. Non caias aí, que non queremos disgustos. Xa te ten pasado, non? Adelante. Adiante. Outra sauna máis, Outra. Tío, se queren nos matar. Aquí temos brécol. Hai truco para apañar o brécol? Bueno, pois o meu truco aquí é apañalo pronto, porque o brécol con estas temperaturas que temos, que creo que ides ter que vir máis veces porque tredes o bo tempo, apañalo rápido porque senón abre e escapa, e despois nada, con menos folla ou con máis folla para quen lle gusta. Védesnos, estamos a chicharradas perdidas. Pero bueno, isto axúdanos a ter boa produción nas cousiñas. A morrer tamén, porque elas están botas, nós estamos en botas de goma. Temos, vamos dicir a temperatura na estrada, 19 graus, sensación térmica 25, pero aquí... Aquí habrá 30 ou 35, sí. Aquí casi estamos para poñer en bikini. Imos florecer nós aquí, non o brócoli. Que imos coller agora? Agora vamos a coller unhas coliflores que teño aquí, así con folliña, que demostra a folla, ou que demostra, aínda que non che guste, sempre demostra a frescura do que collas. Vedes? Aquí temos a nosa amiga. Está blanquiña, parece unha perla. Mira, deixa isto, vamos marchar daqui e imos cos outros protagonistas. Corta, vamos Os a tomar animais. un vasiño de auga porque isto non se puede máis. Agua! Aquí están as outras protagonistas, Flavia? Porque elas son parte importante tamén da horta que vimos antes. Sin duda, imprescindible. Sin elas, eu non podería ter a miña horta porque elas son as que me proporcionan o abono. Hola, esta como se chamaba? Lorena. Lorena. Ai, mira, como a nosa directora. Miña nai tiña 2 vacas. Paseime toda a vida dicindo a miña nai, desfaite das vacas, danche moito traballo, que va. Cando se desfixo delas, bueno, pois deixamas a min, que me encargo eu. E agora teño 25. Gostoulle a cámara esa, ves? Pero dille aí a xente que ainda non te coñecía, como te poden buscar e seguir no día a día. Pois mira, estou en Facebook, en Instagram, en TikTok como Flavia, a horta da casa. E todos os miércoles e sábados na Plaza da Feira da Estrada. A ver, hombre, formalidade diante da televisión. Poñamos os formales. Formales. Chao.